Ola rapaces e rapazas, hoxe vou vos contar un conto. Titúlase A casa de cartón, de Concha Blanco, ilustrado por Ángeles Ferrer. E comeza así. Era unha casa vermella, feita toda de cartón, que gardara moito tempo uns zapatos de charón, que brillaban como espellos e aínda máis ao darlles o sol. Os zapatos tiñan lazo e tamén unha fibela, para suxetar os peíños da nena que se chamaba Adela. Aqueles zapatos negros estreáraos a rapaza pola festa do patrón. Un par de meses despois foinos de novo poñer, porque viñan súas curmás á súa casa a comer, e quería estar tan guapa como da outra vez. Pero algo extraño pasara. Nos zapatos de charón negro, os pés de Adela, nada de nada, que non entraban. E a nena quedou amolada. Mamá, chamou con tristeza. Quero unha explicación. Por que os meus zapatiños non se me deixan calzar? Non chores, Adela, non o vas a mañar. A explicación está clara. Os teus peíños medraron e os zapatos quedaron como estaban. Custoulle aceptalo, pero pensando descubriu que a súa curmá pequena xa lle podían servir. E agora quedaba a caixa, aquela de cor vermella, que gardara até ese intre os zapatos negros, tan brillantes de charón. Afincou os cóbados, pechou os ollos e pensou. Xa está, xa teño a solución. Farei con ela unha casa de cartón. Aquí porei unha porta e aquí dúas ventás. A Adela pareceulle unha casa moi bonita, pero algo importante faltaba. Tería que buscar a alguén que quixera habitala. Así que, diante dela, chantou un cartel anunciador que poñía libre. Pasaron un día, 2 días, 3 días. Pasaron unha semana, 2 semanas. E á terceira, alguén se presentou. Un grilo. Deu voltas ao redor dela, sen ningunha discreción. Que opinas, grilo, desta casa de cartón? Amañeina toda eu, porque ser era unha caixa de zapatos de charón. Pois si que lle daches xeito, atreveuse a dicir o grilo. Aínda que... E quedou agora en silencio. Veña, fala, que che presto atención. Pois, verás, que para vivir nela un grilo necesita un balcón. Un balcón? Extrañouse a rapaza. Si, para que desde alí entoe a miña canción. É certo, non me decatara, pero se ti me axudas, podémolo intentar. Xa está, ti suxeitas por aquí e eu por alá. Que bonita, que monada. Agora moi ben lle quedarían tarros con xeranios, que botan flores todo o ano. E así quedou adornado todo o balcón da casa vermella, toda ela de cartón. Agora, insinuoulle Adela, é importante que alguén viva nela. Se ti quixeras ser o primeiro... A verdade, que queres que che diga? Estaría máis protegido, non correría tanto perigo, porque a xente no verán fai moito sendeirismo, ninguén mira onde pisa, e quedar esmagado baixo dun zapato non é risa. Así que acepto encantado. Por toda a equipaxe, o grilo tiña follas variadas, verdes sobre todo, algunha amarela e outra morada. Logo, 2 poliñas de silveira, por elas subía e baixaba, como na matagueira. E iso era todo, as poliñas e o alimento, o único que tiña para meter dentro. Pero cando Adela foi sacar o cartel, un vagalume agatuñaba por el. Anda a modo, berroulle a rapaza. Só quería ler o que poñía, desde abaixo non podo por mor da miopía.
Ademais, os vagalumes vemos mellor de noite que de día. Ui, perdoe vostede, andaba atarefada e non reparei en nada. Adela explicoulle que o cartel poñía libre e que se refería á Casa Vermella, que antes estaba baleira e que agora o grilo viviría nela. Que antes fora unha caixa de zapatos de charón, que xa non lle servían porque os pés lle medraran e os zapatos non. E agora tiñaos a súa prima. E haberá sitio para min? Interesouse o vagalume. Por sitio sí que o hai, ese non é o problema. A ver se el quere compartir contigo esta vivenda. Grilo, podes vir ata aquí? Que é o que pasa? Pois é que este vagalume anda buscando casa. Non sei que me preguntas porque ti és a ama, falou o grilo. Ti fuches o primeiro e ti debes decidir si admites compañeiro. Por min és ben recibido, faloulle o grilo ao vagalume. Así que, benvido. Entón Adela preguntoulle se lle gustaba a casa. Contoulle que o grilo a axudara a poñerlle a balconada e os tarros con xeranios que plantaran. E o vagalume afirmou que era unha casa moi bonita, pero que lle faltaba algo que todas as casas tiñan. Comezaron a dar respostas do máis variado, e nin a nena nin o grilo daban acertado. E o vagalume comezou adiviñas a inventar, para ver se entre os dous eran quen de acertar. Case sempre é alongada, moi poucas é apaisada. Mola molura está na altura. E nada. Non ten cara, ten boca pero sen dentes. Aínda sen ter cabeza, pode levar sombreiro. Non pensedes que estou tolo, tampouco son mentireiro. E nada. Pensa que te pensarás que no tellado a encontrarás. E nada. Estábano pasando de mil maravillas co conto das adiviñas. Agora sí, que con esta que vos vou contar, ídelo acertar. Atención! Se na barriga ten lume, bota pola boca fume. A cheminea! A cheminea! Dixeron todos a un tempo. Que ben o pasaron. E o vagalume tiña razón. Esquecéranse de poñerlle cheminea á casa de cartón. Botáronse á faena e nun plis-plas tiña a casa unha elegante cheminea. E outra cousa pasou, que o vagalume ao ter luz propia, un gran problema amañou. De noite, fora pilas e bombillas, e de día, a luz do sol. Pasaron as horas, os meses e os anos. E á casa de cartón viñan a cotío, grilos, vagalumes e xoaniñas, protexérense do frío. Outras veces fuxían doutros animais grandes que lles daban arrepío. E Adela a todos acubillaba con moito agarimo, naquela casa de cartón que construíra co vagalume e co grilo. E colorín colorón, aquí remata a historia dunha caixa de cartón que no bandullo levara uns zapatos de charón. Espero que desfrutárades.